A arte, a gastronomía e a música maridan de xeito inigualable nas xornadas celebradas dentro do Videa Fest. O festival regresa este ano coa súa terceira edición e un cambio importante. En lugar de celebrarse en adegas, as xornadas terán lugar nos estudos dos diferentes artistas. Roteiros, Camiño de Santiago, arte, charlas, música e gastronomía combinaránse para dar a coñecer aos creadores e as vilas onde residen. As 4:30 hai unha quedada así para facer un pequeno roteiro, vamos a ir a dando un paseo a estos petroglifos bellotes. Isto é, evidentemente, non para todo o mundo, senón non estamos agora contactando a xente aos que quieran vir para ir hasta del paseo de vir de volta sobre as 6 da tarde, xa apertura para o público xeral. Realmente é un formato de 3-4 horitas, non nos vai dar máis. Música en directo, charlas con os artistas, no caso con Uxío, unha proposta gastronómica. O Videa Fest pretende desta maneira promover o Camiño de Santiago e a Ruta do Río Ulla, combinando co espectáculo arte e gastronomía. Dende Vila García destacan a importancia de celebrar eventos como Videa Fest. Nos estamos encantados desta iniciativa, conxuga moitísimas cousas, porque isto é patrimonio, é cultura, é Camiño de Santiago, é Río Ulla, con moitas destas cousas se vai facer, sustentabilidade, isto é gastronomía, é viticultura, a una todo. As xornadas celebraránse os días 1, 9 e 15 de outubro. O día 1 o protagonista será Uxío López e o seu estudo na Rúa Monte de Verdón de Vila García. O roteiro realizarase na Ruta do Paisarmiento na Vila, ao seu paso pola parroquia de Bamio. O día 9, o Videa Fest desplazarase a Ribadumia ao estudio de Xaquín Chaves. O roteiro terá lugar polo Monte do Castro. O evento pecharase o día 15 no estudo de Manolo Chazo en Carril, cun paseo pola beira do mar. A entrada a cada xornada ten un custo de 10 € e están limitadas a 100 prazas.